Bueno, xa traemos aquí un problema que é gravísimo, que xa se tratou pola mañá, pero de maneira un pouco liviana, que cando tramitamos esta interpelación coñecíamos por parte das veciñas e dos veciños do barrio Vigues de Nave. Pero hoxe, isto foi en novembro, coñecemos xa que sucede o mesmo problema en moitos puntos da xeografía galega e incluso da española. Milleiros de familias que eran beneficiarias dos plans de vivenda 2005-2009 de axudas ao pago das hipotecas quedaron sin esta prestación. Un bo día quedaron sin a prestación porque o Ministerio de Fomento decidiu suspender estas axudas. Estas axudas tramitábanse en Galicia ao traverso do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Por iso traemos hoxe aquí esta interpelación. As axudas consistían en acordos da administración con entidades bancarias onde os beneficiados contrataban unha hipoteca para o pago dunha vivenda. O Ministerio concedía e unha contía desa hipoteca mensualmente. Este plan era prorrogable por 5 anos, así que a maior parte destas persoas que contrataban as hipotecas o facían, por suposto, tendo en conta as axudas que recibirían durante as prórrogas. Claro, cando o Estado te di que te concede unha axuda, fíaste que a vai a cumplir, porque lóxicamente é o Estado, e polo tanto debe suporselle unha credibilidade. E así deste xeito, a xente meteuse nos pagos en a contra dunhas vivendas que non sabemos se doutro xeito terían feito. Porque cando o Goberno publica, como xa se dixo aquí hoxe, e tamén na sesión de onte, o Real Decreto 20/2012, do 13 de xullo de 2012, retira estas axudas. Pero retira estas axudas sen carácter retroactivo. O artigo di, ainda que xa se leu hoxe aquí, vou non repetir, a partir desta entrada en vigor deste Real Decreto Lei, quedan suprimidas as axudas de subsidiación de préstamos contidas no Real Decreto 2066/2008, polo que se regula o Plan Estatal de Vivenda e Rehabilitación 2009-2012. Así mesmo non se recoñecerán aquelas solicitudes que estén en tramitación e que non foran obxecto da concesión por parte da comunidade autónoma. É dicir, que non se ian dar máis axudas de aí en diante e que aquelas que estaban en trámite, pero o Instituto Galego de Vivenda Solo todavía non as había concedido, non se ian conceder. Por lo tanto, todas aquelas que xa estaban concedidas, que estaban en curso e que xa se estaban a voar, debían manterse. Nen barra antes, as afectadas e afectados recibiron nas súas casas, a partir de outubro e novembro, cartas que lles dicían que xa non ían contar coas axudas, intentando, en moitos casos, disuadilos de pedir a propia prórroga a que tiñan dereito. Pero que, ademais, por si quedara alguna dúbida, este decretazo que cesaba as axudas non ten no seu haber ninguna disposición que indique a retroactividade dos seus activos. E, polo tanto, denegar estas axudas ás persoas que xa as tiñan concedidas, señorías, é ilegal, pero ademais inconstitucional. E ante este gravísimo problema, a Xunta de Galicia esconde a cabeza como avestruz, para non dar a cara ante a ministra Pastor, para seguir sendo neno aplicado e bo da clase, que non rechista. E podería parecer incluso unha gracia, pero a deixadez das súas funcións como representantes destas galegas e galegos está a implicar unha enorme e crecente problemática social. Estamos a falar, como xa sabemos, de barrios de baixa idade, de xente nova, con moita xente nova, moita xente no paro e con moitas familias con nenos pequenos. E vostedes non poden pasar do tema. Pasan do tema dicindonos que as axudas eran do Estado e que o Instituto Galego de Vivenda e Solo, como xa contestaron nalgúnha ocasión, era un mero tramitador. Eluden as súas responsabilidades. E despois, aínda teñen a desfachatez de presentar nesta Cámara, e por certo, de maneira vergoñenta, un plan de incentivación demográfica. Pero como queren que a xente nova non marche e ademais teña fillos se vostedes non son quenes de garantirlle sequera o dereito á vivenda, que é, por certo, un dereito constitucional? Vostedes saben que vai pasar con moitas destas familias.
¿Saben las cosas que pueden hacer estas personas con 60, 80, 100, 150 euros que antes mencionaban en un mes? ¿Saben para todo lo que puede dar eso en una familia? Para empezar, a muchos darles para comer, para hacer la compra. Y así que no deben poner en la tesitura ninguna familia de tener que escoger si visten estos cartos en comida o no pueden. No sé si ustedes tienen conocimiento de lo que es eso en una familia, de lo que tener problemas hasta para comprar alimentos. Tuvieron la oportunidad de subsanarlo, poniendo partida en un orzamento de Asunta para 2013 que contemplara a cuantía de estas ayudas. Podían incluso haber quedado menos. Pero no quisieron. Presentamos también enmiendas parciales que indicaban cómo hacerlo y tampoco quisieron. Se escudan en que no es asunto seu, que es un ministerio, que pueden tener razón, pero que no es competencia. A mí me gustaría que nos dijeran hoy aquí si se van a posicionar o si van a esconder otra vez a cabeza como eres tú. Miren, tengan hoy una buena oportunidad, porque si no les quedara claro con el decreto 20/2012, ahora, como ustedes dijeron aquí, tienen el Plan Estatal de Vivienda que presentó Ana Pastor, ministra del Gobierno del Partido Popular, o pasado sábado. El plan contempla un programa de subsidiación de préstamos con vidos que di: mantén las ayudas de subsidiación concedidas en aplicación de los planes de vivienda anteriores. Y los beneficiarios serán perceptores de ayudas de subsidiación de préstamos con vidos para adquisición de viviendas. Y cifran en 250.000 os beneficiarios. O plan nos di además que se establecen compromisos orzamentarios hasta 2016. E nos di dende o Ministerio que se fai para evitar, debilitar a capacidad de los deudores hipotecarios con menos recursos. Señorías, xa máis claro non pode estar. As veciñas e veciños de Navia e tamén de todos os barrios galegos na mesma situación, como xa sabemos que hai en Lugo, en Ferrol, en Santiago, na Coruña, teñen dereito a seguir cobrando as axudas tal e como estaba estipulado nos plans que o goberno asinou cando lles concedeu as axudas e a hipoteca. E polo tanto, non se pode vir aquí a contar milongas. Non cabe ningún outro posicionamento e non nos interesa nin quen estaba no goberno no momento de conceder as axudas, nin quen está agora mesmo, nin que sexan axudas do Ministerio de Fomento. Iso non é o importante. O importante é que hai centos de familias galegas que non saben como van a pagar unha hipoteca na que a Administración ten tamén responsabilidade. Polo tanto, na intervención que vayan ter non queremos oír excusas e si oír solucións. Nos fixemos propostas que non aceptaron e, polo tanto, agora é o turno de que vostedes fagan as súas propostas. Son vostedes o goberno de Galicia e non poden dicir que iso non é competencia e quedarse tan ancho. Si son competencias súas estas veciñas e veciños, porque vostedes, según dixeron aquí, gobernan para todas as galegas e galegos. Entón, posiciónense e díganos hoxe que pensan facer para defender os dereitos destas persoas, como é, por outra banda, a súa obriga. Comprométanse e fáganlo por escrito, admitir primeiro que teñen razón, como xa se dixo aquí antes, e interceder co Ministerio de Fomento, porque senón estarán mostrando unha deixadez das súas obrigas e da representación destas galegas e destes galegos e un pasotismo vergoñento ante un problema tan grave como é a vivenda do noso país. Moitas grazas. Unha palabra para...